Dende o exceso de horas en quendas interminables ata o adevedamento de nóminas por parte de empresas que reciben subvencións públicas. Estas son algunhas das cuestións que Esquerda Unida quere poñer de relevancia ante a frecuente violación dos convenios en diversas empresas da conserva. Hai incluso moitas empresas que, tendo subvencións públicas, non lle pagan aos traballadores. Outro exemplo pode ser o que pasa en algunhas conserveiras, que a relación de traballo, os horarios de traballo son moi amplios, que se cumplen poucos dereitos laborales, non se cumplen os convenios e se están producindo unha serie de injusticias. Insisten en que a maioría dos traballadores non se atreve a denunciar por medo a represalias e mesmo a perda do traballo. Non é o caso de Juan Manuel, que decidiu demandar a empresa na que traballou durante 10 anos por despido improcedente. Considerando que máis de 11 anos traballando, prestando os meus servicios a estos señores, pois agora resulta que da noite para a mañán me deixan na calle. Por activa e pasiva, lle preguntei aos representantes da empresa, representantes de recursos humanos, cal foi a miña causa de despido e a día de hoxe ainda non obtiven contestación. A deputada Eva Solla recolleu as inquedanzas trasladadas polo Consello Comarcal de Esquerda Unida para levar ao Parlamento o debate sobre as prácticas abusivas en determinadas empresas. Eu tamén, deputada de Marea, trasladaremos esta circunstancia ao grupo parlamentar para que se traslade á Xunta de Galicia para preguntar que tipo de medidas ou de investigación van a tomar en relación coas competencias en materia laboral que si ten a Xunta de Galicia. Consideran que a Administración debe velar polo escrupuloso respeto dos dereitos dos traballadores, especialmente en aquelas firmas que se benefician de fondos públicos.